Hoxe imos falar de nacionalismo galego, aínda que pareza mentira. Good morning, my friends. Thank you for estar aquí. O nacionalismo galego pasa na actualidade por un momento peculiar que trataremos de describirlles brevemente. Atención e tomen nota. Os irmandiños, agora a Nova, coaligados no Parlamento con Esquerda Unida e Compromiso por Galicia, antes Máis Galiza, abandonaron o BNG, aínda que o antigo líder da antiga Máis Galiza finalmente ficou no partido nunha nova facción chamada Abrente. Tamén marcharon os ecogaleguistas, que brevemente se aliaron con Compromiso antes de marchar con AGE, unha coalición a que se sumou tamén a Fronte Popular Galega. Dentro do BNG destacan agora a UPG e tamén os independentes, como Guillerme Vázquez, que aliado se lles coñece como Alternativa pola Unidade ou APU. Sí. APU, igual que o tendeiro máis famoso de Springfield. Alucina como un coello con unha minidosis de LSD. En resumo, unha estrea de película o estilo Hermanos Marx. Que hai? A vontade democrática debe levar a confrontar ideas. Pasen ustedes, non se asusten de nada e dense prisa. Estamos ante un problema político. Precisamente lo que hacía falta, manos a la obra. Pero nos non excluímos a ninguén. Cando digo, nos falo de Abrente, non? ¡Adelante, pase! Se empieza a ver demasiada gente. ¿Quién? O líder de Máis Galiza acudiu a unha reunión a que foi convidado. Pase e prueba a buscarla entre la multitud. O BNG está moi enfermo. Tenía el presentimiento de que iba usted a venir. Como poden ver, unha historia para non dormir. Ou se cadra non.